A reforma da Rúa Progreso de Sanxenxo está preto de chegar ao seu final. A humanización da vía levouse a cabo para mellorar a comodidade dos veciños. Sen embargo, dende a Clínica Salnés de Fisioterapia vense prexudicados. As obras ampliaron as beirarrúas e deixaron o centro sen a praza de estacionamento máis próxima. Levantaron o bordillo que había, 1 metro de acera aproximadamente, 1 metro e pico, e puxeron unha acera de 6 metros. E agora mesmo, pois non só eliminaron esas barreras arquitectónicas, senón construíron, montaron barreras arquitectónicas para evitar que os pacientes en silla de rodas accedan á clínica. Os pacientes do centro teñen que estacionar nos garaxes próximos para poder acceder ás instalacións. A alternativa é aparcar máis lonxe coa problemática que iso supón nos días de mal tempo. Ou aparca pola parte de arriba, diante desas dúas portales de garaje que hai, ou aparca pola parte de abaixo, diante desa outra entrada des garajes que hai, ou non ten onde aparcar. Deixa o coche a uns 100 metros ou 50 ou donde encontre. Ten que facer a maniobra de, se é un coche adaptado, estirar as ramplas, baixar a persona con minusvalía e levala 50, 30, 100 metros ou que sea necesario hasta a porta da clínica. Reclaman ao Concello un acceso directo para persoas con mobilidade reducida. A Constitución, a lei dice que efectivamente se debe ter un acceso directo á súa casa desde a calle, desde a carretera, e se non hai, é a Administración quen ten que facer ese acceso na acera, e aquí, neste caso, en vez de sacar esas barreras arquitectónicas, fixeron barreras arquitectónicas. Dende a clínica xa enviaron varios escritos ao Concello que non tiveron resposta. Os afectados aseguran que levarán o caso aos tribunais e comezarán a mobilizarse nas rúas. Pola súa parte, o goberno local está estudando a posibilidade de sinalizar unha das prazas máis próximas para uso exclusivo de persoas con mobilidade reducida.